temos un compromiso decidido ca xustiza social. A nosa primeira medida, cando cheguemos e nos sentemos no Consello de Goberno da Xunta a partir do día 25, será aprobar un decreto de garantías sociais mínimas. Un decreto de garantías sociais mínimas que garanta tres aspectos concretos. En primeiro lugar, que garanta o dereito a unha vivenda digna para acabar cos 39 desafiuzamentos ao mes que se siguen producindo en Galicia a día de hoxe, porque pensamos que todo o mundo ten dereito a un teito, e ainda que os bancos lles quiten as casas á xente, nosotros conseguiremos outras casas para que a xente teña casa. $600.000 persoas en risco de pobreza, non o dicimos nós, o din datos oficiais estadísticos. O decreto de garantías sociais mínimas quere garantir que todo o mundo teña dereito a levar o pan á boca todos os días do mes. Traballe ou non traballe, porque as necesidades son as mesmas, ainda que non se traballe. E asegurar tamén o fin da pobreza enerxética. Imos cara ao inverno e a xente pasa frío. E cada día se está cortando a xente electricidade porque non pode pagala, non porque non queira, sino porque non poden. É a nosa obrigación garantizar que todo o mundo ten o mínimo para poder sobrevivir. Estes son os compromisos básicos en xustiza social. E se temos que sacar outras partidas, sacarémolas, pero eso será a nosa primeira prioridade. E tamén, dirémolo claro, establecendo unha política fiscal que vaya a buscar a riqueza lá onde exista. E onde haxa manifestacións de riqueza iremos a buscala, e alá nas rentas máis altas, que hasta ahora non están gravadas porque foron absolutamente privilexiadas polo Partido Popular, ali iremos a meter a caixa, porque é onde están os cartos.